Esta é a tormenta que está caendo en Santiago, aquí desde o patio da miña casa, neste 10 de julio do 2026. Como se pode ver, a gran sarabia que está caendo aquí no Fontiñas. É moi gorda, está caendo nos coches, na ventana, no chan. E, bueno, esta tormenta é moi pasaxeira, pero chama a atención, sobre todo, estas bolas que son como cereixas, casi como cereixas. Isto podedelo ver na radio, televisión Corredoiras. Estamos no mes de xulio e parece que a calor do verao destes últimos días está amainando aquí en Compostela. Como se pode ver, a tormenta sigue arreo aquí en Compostela. O sea que todos aqueles que están na playa ou nas piscinas, que nos verá a correr cara a casa, cara aos coches. Xa sabemos que isto é momentáneo, pero aquí podedes ver, aquí precisamente podedes ver as sarabias que caeron, Fijadevos as bolas, aquí as están aquí no patio da miña vivienda, en Fontiñas. Fijadevos, son como bolas como cereixas, exactamente como cereixas, está todo o campo cheo. E agora a auga xa está máis diluída. Bueno, xa sabemos todos que estas tormentas son de 10 ou 15 minutos e pasan, van camiñando cara a outro sitio. Pero o que chama a atención é que estas bolas, non sei, algún coche como lle iría, ou alguna persoa que poidera estar por aí. Eu quería facer constar que aquí na miña radio, televisión Corredoiras, pois que poidades ver como está caendo toda a choiva. Xa está a desaparecer. A tormenta xa vai camiño alá de Pontevedra ou non sei. Ali xa se empezan a ver os primeiros claros. E irá, supoño que irá cara a Pontevedra ou cara ás playas para espabilar os turistas do mes de xulio neste 2026. E con isto o que quero decirvos é que pois que todo está aquí, e así remato a transmisión. Boas tardes, boas noites e bons días a todos.